Pois a min non gustar. Non atopar gracia por ningunha parte. Pois lle gusta a todo o mundo. A todo o mundo non. Porque se non gustar a min, xa non gustar a todo o mundo. Ben, pois a todo o mundo menos a ti. Pensando ben, a mí tampouco me chama moito a atención. Ben, o que che estaba a dicir? Conclusión, que me de unha rariña se son tú. Pois, que son gustos, non hai nada escogido. Quizás a riña vestí. Pois eu sinto normal de todo, sabes? Ademais, pois le gusta a todo o mundo. Mira que por onde. Todo o mundo non ten por que levar razón. Por exemplo, a min antes parecer que me gustar, pero ahora xa non. E logo, ese cambio de parecer, a que se debe? Non o entendo. Pois tes que entendido, cada aprendiendo a feito a cambiar de idea. Non vou andar sempre a piñón fixo porque o digan os demais. E menos aínda porque se te antollar a ti. A min dame igual. O que che guste ou non che guste é cousa túa. Pois que alfejo diría. Eu, o único que dicir é que me botar para atrás non me interesar o máis mínimo. Non saber como lle poder chamar tanto a atención a xente. A ver, hai que recoñecer que non está mal de todo. Aunque a mí non me guste, comprendo que a outros les poda parecer o mellor do mundo. Eu que sei. Pois iso que digo eu. Welcome, Dr. Coy! Moi ben, pois eu dicir todo o contrario